Pablo Rodríguez nació en la localidad lucense de Quiroga hace 21 años y allí vivió y estudió hasta los 18. Con esa edad se trasladó a la aldea de sus abuelos, a Portaxe, en el ayuntamiento también lucense de Bóveda, para ponerse al frente de la ganadería Xuiz, una sociedad civil de la que también forma parte su padre. A explotación era unha explotación de meus abuelos, era unha explotación moi pequeniña, as que había daqueles tempos. Estaba a nombre de miña tía túvose que jubilar por motivos personales. Era un pouco collela a alguén ou cerrar, porque claro, meus abuelos eran persoas maiores, isto había que facer algo, había que aumentar. Foi cando a min sempre me gustou, desde pequeniño sempre me gustou a ganadería, e decidín virme para aquí e facer isto, facer unha nave e poñerme ao pé do cañón. Os meus abuelos tiñan vacas rubias e de leite, tiñan un pouco mixto a ganadería. E fun eliminando o que eran as rubias e comprando vacas de leite e a pouquiño a pouco, mes a mes, unha, dúas, ampliando e hasta chegar a producir bastante máis do que se producía daquelas, 3 veces máis, digamos. Importamos moitos animales de Francia, pero sí que é verdad que tamén comprei moitas vacas en ganaderías referentes aquí en Galicia, ganaderías con un alto índice genético. Tras una primera etapa en el establo viejo, en julio de 2018 estrenaban unas nuevas instalaciones con capacidad para 60 vacas en producción. Na actualidade estamos ordeñando en torno a 47 vacas e os animales totales están en torno a 90, entre vacas secas e recría. A recría teño externalizada en Recría Castro. A idea é poñerse en torno a 60 e, estancarse unha temporada e a medida que vayamos recriando estamos usando moito semen sesado en novillas, primeira e segunda inseminación usamos semen sesado. E a medida de ir repoñendo e ir aumentando pouco a pouco, ampliar a nave a medida que as circunstancias o vayan permitindo, en base á base territorial e animales, exacto. Pois, a hora de diseñar o establo, polo que máis me decantei foi por un establo moi ventilado, con moita iluminación, e sobre todo bienestar animal, moitos metros cuadrados por vaca, moitos centímetros lineales de bebedeiro, camas de area, uns bons cubículos. Decanteime, digamos, polo bienestar animal en absoluto. Los cubículos se distribuyen en 2 hileras, una de disposición doble cabeza con cabeza y otra independiente. Pois as camas énchense cada 15 días e facémolas á mañá e á noite. Despois do ordeño da mañá e despois do ordeño da noite estiramos as camas e limpiámolas todos os días. Venme pa xaneiro un encamador, porque de momento estou encamando ca pala e non é moi fino, cae todo moito nun montón e teño que estar estendendo bastante a mao, entón non me gusta, claro. Comprei un encamador que me ven agora pa xaneiro, sí. Ordeñan en esta sala de espina de pescado de 8 puntos, con retirada automática e medidores electrónicos. A verdade é que o robot gustame moito, pero era unha inversión inicial moi grande ao coste da nave poñerse un robot e empezando sin vacas. Entonces, a nave quedou diseñada para poñer o robot, pero de momento estamos por poñer unha sala e tirar uns aniños con ele e despois, en canto podamos, optaremos polo robot seguramente. Temos unhas medias de produción no último control de 37,6 litros por animal e por día, con un 4,20 de grasa e un 3,38 de proteína, si non me equivoco. La leche se la venden al grupo Leche Río desde el mes de marzo. Firmaron un contrato anual a un precio de 0,32 euros el kilo, más calidades, más IVA. El día que visitamos la granja, las vacas secas estaban en la nave nueva. Pero esta situación es temporal, ya que en diciembre tenían previsto iniciar una reforma del establo antiguo y trasladarlas allí con unas buenas condiciones de bienestar. Cuando se produzca este cambio, también tienen en mente implantar el secado selectivo. En cuanto a la alimentación, apuestan por un sistema intensivo con raciones Unifeed.
Pois neste momento estamos facendo dúas raciones. Unha é a ración de vacas en lactación, que está compuesta por 30 kg de silo de millo, 18 de silo de erva, 12 de pienso e medio de palla. E facemos outra mezcla, que é unha mezcla seca para vacas secas, que consta de 5 kg de pienso e 6 de erva seca. Neste momento é o que están comendo os animales, as vacas secas. El servicio de carro se lo presta la cooperativa Lemos, de la que son socios. La ración de leche la hacen a diario y la de secas cada 3 días. Meus abuelos tiñan en propiedade 20 hectáreas, das cuales unhas 11 valen para máis forrajero, que alternamos con silo de erva, pero, bueno, eu ahora maiores esas 20 hectáreas xa se me facían poucas, estaba escaso de forraje, e decidín alquilar outras 15 na zona de Bóveda. Sí, Bóveda a 10 km da explotación, non é cerca, pero, bueno, é unha zona moi productiva para máis forrajero. Para almacenar los forrajes, cuentan con un silo de hormigón, pero Pablo ya prevé la construcción de 1 o 2 más para el año que viene. La eficiencia reproductiva es otro de los rasgos distintivos de esta explotación lucense. Si nos referimos a la media de inseminaciones por preñez, En adultas 1,8, en novillas 1,6. Son os bordatos, hai que destacar que tamén o rebaño deste establo é moi joven, entonces eso axuda á fertilidade dos animales, por eso imparte eses datos, claro. a las novillas les practican la primera inseminación en el centro de recría, entre los 13 y los 14 meses. En el caso de las vacas, Procuro empezar a inseminar as multíparas entre os 60 e os 90 días posparto e as primíparas un pouco máis, en torno aos 3 meses, deixoxes un pouco máis de intervalo, sí, porque é cando chegan ao pico de lactación, digamos, os primíparas. la detección de celos es visual. De momento un rebaño pequeno, bueno, controlase bastante ben, hai unha tasa de detección de celos moi boa, de momento non me planteei utilizar sistemas de detección de celos. Si que é algo que non descarto se aumento o rebaño, é super necesario se aumento o rebaño, de feito. Sesamos todo con ecógrafo, os animales vámonos sesando e sabemos que teñen na barriga, vaya, se un macho e unha femia, para facer un pouco pronósticos, digamos, en torno á reposición, uso máis sesao, menos sesao, en función un pouco eso, vou tomando decisiones. En los últimos meses también empezaron a hacer transferencia embrionaria. Comprei a medias con meu primo, compramos unha novilla na subasta de Curtis, unha subasta de alto valor genético, compramos unha novilla, estamos quitándolle embriones e implantándoos nas novillas, sí. A la hora de seleccionar los toros, se decanta por genética Holstein americana. Busco un pouco o tipo, calidades e altas produciones, busco un pouco todo, pero nos rasgos nos que máis me fijo son patas e calidade de leite, grasa e proteína, que desde o meu punto de vista vais a enfocar bastante o tema do leite a producir sólidos. La incorporación de un empleado forma parte de los planes del quirogués a corto plazo. Xa empezo a necesitar, cando este establo estea cheo, a idea é coller a alguén. Non vou dar eu ter todo perfecto como me gustaría terlo, digamos. É para ter un pouco de vida, de calidade de vida eu tamén, porque senón ao fin e ao cabo teño que estar aquí todos os santos días. E acaba queimando un pouco. Miña mãe axúdame polas tardes moito, e os fines de semana axudan os dous, é o que me dá un pouco de libertad, que os fines de semana pois están os dous, e pois, se quero descansar algún día, pois podo, pero os fines de semana. Descanso limitando o descanso dos meus pais, porque meus pais tamén teñen que descansar o fin de semana, entonces... A pesar de esto, Pablo está muy satisfecho con su elección profesional y no duda en recomendársela a otros jóvenes. A calquera que teña a oportunidade de quedarse nesto e de emprender nesto que lle guste, sin duda, que non o pense dúas veces, sobre todo se lle gusta. La idea de este joven emprendedor es ampliar el establo y seguir creciendo. Un pouco en función da base territorial e sin comprar animales externos, en función do meu rebaño, en función da reposición do meu rebaño. É un pouco a idea que teño a medio plazo, digamos. Otro de sus propósitos a medio plazo es ampliar sus estudios con un ciclo superior de Administración y Finanzas, un plan que en su día pospuso para evitar el cierre de la explotación, pero del que no se arrepiente.
eu creo que todas as persoas temos que ter un traballo, temos que poder, ao día de mañá, no meu caso, no momento non teño familia, pero gustaría metela, entonces, todas as persoas temos que sostener unha familia, que darlle de comer a uns fillos, e, bueno, isto, para min, é o que me gusta, é o traballo que me gusta, é un pouco o que me gustaría que fora o meu futuro.